¿Qué corbata estilo inglés tiene usted? Me parecía lo más bueno. ¿Cómo va? Aquí estamos, ben. Muy bien. Hombre, señor Juan, qué elegante se le ve. Pues siempre. Entre bien y muy bien. Muy bien. Bueno. Artista do século XX, cuxo legado é fundamental. Picasso comprometido que remata no gran un museo específico dedicado a... É innegable que Picasso abriu unha nova vía para a arte universal. E se ben a súa popularidade, o seu coñecemento é absolutamente universal, moi poucos coñecen a súa importante relación, a súa vinculación que tivo con Galicia, que tivo con esta cidade. Foi aquí onde aos 13 anos, nesta cidade en Coruña, onde realizou a súa primeira exposición. Non é un dato pois nada menor, 13 anos, a súa primeira exposición aquí na Coruña. Aquí comenzou tamén unha relación coa literatura e comenzou tamén a escribir os seus propios textos e fixo algunhas das súas primeiras obras maestras. Por suposto, por as fontes orales que temos, entendía e conversaba tamén na nosa lingua, en galego. Todos os seus biógrafos coinciden en señalar que a etapa que estivo aquí foi unha das máis influíntes ao longo da súa vida creativa, que tuvo unha influencia moi importante na súa formación artística e tamén na súa investigación tanto técnica como temática. As cores, o mar, o vento, a paisaxe, teñen que ver moito co despertar creativo de Picasso na cidade da Coruña. Dende Galicia, dende o goberno galego, debemos manifestar pois unha honra e unha franca dedicia por a presenza de máis de 100 pezas que compoñen a exposición. A exposición ofrecerá unha escorma de algunhas das obras máis representativas do seu período de formación aquí na cidade de Alcudina, unha selección que reflexa a evolución técnica, formal e incluso persoal da súa produción ao longo dos anos, e que tamén permite confrontados cos seus traballos xa na etapa de madurez e de consagración. A mostra coruñesa non só incluirá ilustracións e cadros de Picasso, xa se dixo un número tremendamente significativo, senón tamén textos do autor e imaxes da época que permitirán enriquecer o retrato da época e contextualizar máis aínda cada peza. Esta exposición é obvio que houbera sido imposible de levar a cabo sen a colaboración de moitos museos, institucións, axentes artísticos que participaron e foron xenerosos coa mesma. Se me permite, quixera agradecer públicamente pois o papel moi significativo que tivo o primeiro comisario da celebración Picasso, o ex-ministro de Cultura Pepe Girau, desgraciadamente falecido pois fai algún tempo. E tamén destacar pois a colaboración e o compromiso do actual comisario, de Carlos Alberdi, e tamén da responsable de proxectos, de Rocío Gracia, por unha colaboración absolutamente leal e constante. Quixera tamén poñer de manifesto un agradecemento moi significativo á Telefónica, como axente patrocinador que contribúe á celebración deste ano picasiano, tanto aquí na Coruña como no resto de España. Por suposto, o Ministerio de Cultura, cun papel coordinador vital de todas as iniciativas que se desenvolven no conxunto de España e tamén, moi significativo, a xenerosidade de moitísimos museos e coleccionistas privados. Xa se dixeron aquí, prácticamente todos os museos picasianos da Península Ibérica, Barcelona, Málaga
e outros museos tremendamente significativos, como o Museo Nacional Picasso de París, o Reina Sofía, e institucións como poden ser o Concello da Coruña, a Banca, a Escola de Arte e Deseño Pablo Picasso, todos eles e moitos máis, pois a propia Academia de Belas Artes, todos eles e moito máis contribuíron pois a facer partícipes do seu, coas súas, cos seus aportes, a facer partícipes e enriquecer esta exposición.